Unha vaga de varias tentativas de roubo preocupa aos comerciantes de Cambados. Na madrugada do xoves, ata 4 negocios da Rúa Real foron vítimas dos intentos dos ladróns. Un deles, o establecemento número 1 en Zapatillas. Pois levamos unha temporada con roubos, pequenos pero roubos. Intentaron, pero non foron capaces de abrir a porta, entón pois seguiron para outro que lle foi máis fácil. A quinta foi a vencida e os ladróns si conseguiron entrar na cafetería Aquisgrán, na mesma rúa. Ali levaron directamente a caixa rexistradora. En casi todos non foron capaces, só entraron nunha cafetería aquí que si algo levaron, tamén efectivo, claro. Esta situación xerou alarma entre os comerciantes e que xa hai 15 días viviuse un episodio semellante desta volta no entorno da Rúa Sevilla. Neste caso, os ladróns si conseguiron entrar noutro establecemento de María Piñeiro. Si, na outra tenda que teño, que si aí si foron capaces, roubaron, entraron, forzaron as pechaduras e levaron os cartos que tiñamos na caixa. Dende Zona Centro reclaman ao Concello unha maior vixilancia na vía pública para evitar estas situacións. Hoxe a alcaldesa aseguraba que traballan da man das forzas de seguridade. Estiven co sarxento do posto daqui da Garda Civil de Cambados e, me amosou completa tranquilidade, que transmita esa tranquilidade. A Garda Civil está xa sobre a pista das persoas que tentaron entrar neses comercios. Fátima Val quixo facer tamén un chamamento á calma. Segundo a rexedora, Cambados segue a ser unha vila segura. Cambados non é un sitio onde soa a ocurrir, nin esperamos que isto volte a ocurrir, feitos deste tipo. A verdade é que si isto é unha noticia, porque neste concello, polo xeral, non se producen este tipo de altercados. A alcaldesa confía no traballo da Garda Civil para poñer fin a esta situación.